As ondas do mar golpean o casco do barco. As ondas do mar que buscan chegar á ribeira de Salitre de Vilaxoán. Este é un porto cunha potente alma traballadora onde non se escatiman esforzos para converter o mar na orixe da vida. Por iso, estas ondas mariñas son as ondas do mar do traballo. En Vilaxoán imos buscar o sentir das xentes traballadoras do mar e tratar de apreixar nos nosos corazóns a alma mariñeira de Vilaxoán. Porto onde se respira o ambiente de traballo, o de Vilaxoán, con 150 socios na súa confraría dedicados ao marisqueo a pé, ás artes menores e cun importante polígono bateeiro. No marisqueo a pé atopamos a Rita Lucio, mariscadora de grande vitalidade. Na praza de Vilagarcía tomamos un café con Carmen Tarrío, peixeira de Vilaxoán. Xantamos no restaurante As Eiras, co mariño Teo Cardalda, ameixas preparadas por Xefa Torres. Uxía Vázquez e Álvaro Cardalda traen a música culta e popular do mar de Arousa. No entremar, falamos coa súa directora, co Badonga Salgado. Do pasado conserveiro falamos con Purita Benposta e Carmiña Couso. E o mar de Arousa saímos aos trasmallos con José Rañó. José, hoxe non é dos mellores días para vir a traballar, eh? Non, hoxe estaba algo fastidiado. Parece que se está calmando algo agora. E isto o que vas? Que vas os tramallos? Sí. É o que vas? Esto, o problema é isto que dá moito chollo en terra despois, non só o, no, o traballo no mar. O problema non é levantar, o problema é chegar a terra despois é, é pasar todos os aparellos, limpiálos, quitarlle, bueno, quitarlle o chopo, claro, pues, limpiálos, volvelos a meter a bordo e alargar outra vez. Claro. É un traballo de moitas horas. E empezaxe de mergullador, non empezaxe indo mal? Non, empecé de mergullador, sí. E a que ibas? O mergullo que ibas? A que collías? Non, traballaba, traballaba de mergullador. Non, facía... non ibas a pesca? Non. Ah. Facíamos muelles ou... Obras no mar... Obras marítimas, sí. Abeñas os barcos, cousas dese tipo, non? E como foi o cambio? Como foi que te cambiaxe e te empezaxe para pesca? Tiro máis a pesca, mas despois tamén empezou a flaquear tamén os chollos de buceador e... Baixou o traballo, sí? Sí, empecé a isto. E hoxe vexo que tes os aparellos moi cerquinha da costa, pegados á costa, sempre traballas así... Sí, porque esta arte arríase cerca de costa, a 5 metros de profundidade. Veixo que vas solo, que sí. Traballas solo, sempre. Sempre solo, sempre solo. E como se leva o dir solo? Home, algo aburrido, pero ben, non, algo aburrido. Non se discute con nadie. Non discutes con nadie, pero vas o que queiras, decides ti. Vas cando queiras e se acabou. Pero bueno, por temas de seguridade tal, sempre... Home, mellor sempre ir dous, mellor o dous, un solo. Porque claro, inda que traballas cerca da costa, traballas moito encima de pedra. Sí. Tampouco é dicir que ten o seu risco. Porque a xente pode pensar, está cerca da costa, non ten moito peligro, pero non quere dicir iso. Pois sabes onde están, sin tocar nan elas non pasa nada. E cando cambiaxe, cando fixe o cambio do mergullo para a pesca, pensaba, era unha cousa provisional ou xa era pensando en que era no que te ibas a quedar? Non, empecé así... A ver, empecé con compañeros, me levaban a veces, e depois xa empecé pola miña conta. Pero xa que idea de quedarte, non? Sí, sí, sí. Vou ir un pouquinho a pesca, logo sí. Volvo para o mergullo. Non, non, xa agora xa me quedo aquí. E agora xa, por suposto, xa é evidente que xa o que... Agora xa acabo aquí a carreira. E mergullo xa non faz traballos ningún de mergullo? Xa, eso tes olvidado? Ah, buceo así a vez en cuando. Con colegas así, que lle queden unha rede enganchada ou... Bueno, sí, algunha cousinha. Cousas así pequenas. Pois supoño que eso tamén te gustaba, tamén era un oficio. Sí, non, me gusta ainda, pero... Te gusta facer. Se agora, me dedico a isto. Bueno, pois agora, tens que ir a levantar. Sí, xa vai sendo hora tamén. Vai sendo hora. Pois nada, a levantar, moita gracia. Perdón.
As mulleres de Vilaxoán levan o ser mariscadoras no seu ADN. E en toda a Ría de Arousa, pouca saberá que non teñan antecedentes familiares de mariscadoras. Por iso, o marisqueo é a súa forma de vida máis natural. E este é o caso de Rita Lucio, que xa é de nena, iba ca súa nai á seca. Logo, seus camiños foron outros, pero a forza da natureza tuxo de novo a súa orixe. Ola, Rita. Ola. Esta é a túa orixe, ou non? Esta é a miña orixe. E che gusta o oficio, claro, senón... Home, gustame bastante. Sí. Gústame, xa de nena xa me gustaba, despois, o que dixo, os camiños foron outros, e despois volvín para aquí outra vez. E xa de forma definitiva ou non? Non, pois, ou non o sabes? Si Dios quere, si. Si Dios quere, si. Con idea de jubilarme aquí, estou. Estás, bueno, porque esa é a tua idea. Sí, Dios dea traballo, Dios dea marisqueo, Dios dea moitas ameixas para apañar, en fin. E aquí tedes moitas ganas de traballar. Bueno, eso non te vai faltar. Eso, no, de todo o que dixetes, eso é o único que ti podes dominar. Hombre... Recordas moito máis? Cando eras pequena e viñas ca túa nai? Porque dicíamos que xa viñas ca túa nai. Pois sí. Sí? Sí, sí. Como recordas xa aquela digo, época? Viñamos a traballar ali, que antes traballabas moito coa forquilla. Traballábamos todo por ali polo fondo. Levábamos, que levábamos un dos capachos cando abría a veda, sí. Oh, estás aí agora con nostalgia. Sí, Sí, te veo con nostalgia agora de que eres te, porque eu volvera a ser piquiniña. Pois, te xeo niña piquiniña. Sí, porque, bueno, que xe vou contar. Cada un bota de menos o de atrás. Ah, claro. E vai sabendo porque vai se facendo un maior, non? E vai dicindo, ai, se fora para atrás... Se fora pequeniño, era millonario. Sabendo o que sabía, non? Ah, sí, claro, pero todo non pode ser. Todo non pode ser, exacto. E traballa sempre co... E chama Sacho? O Sacho, sí. O Sacho, é o que traballa sempre. Porque antes dixetes que ibas facar forquiña, cando eras pequeno. É a miña ferramenta, sí, é a miña ferramenta. Casi sempre. Pero antes tiñetes aí outra cousinha. Teño aquí, este é un ganchelo. Ah, ganchelo, lle chamas. Ganchelo, chamamos, e sí. Que para andar ao burato. Onde ves as buratos das ameixas, pois, escarbas. Que xa colles a ameixa. Sí, pero traballo moitísimo co Sacho, e sabes que... Mira, teño gastado aquí no medio. Sí, cambio gastadinho. Cambio dous ao ano, Sí. Porque eu traballo moito co Sacho. E ainda non empezaches hoxe? Non, agora empezarei. Tens que ir a traballar. Teño. Vou ser todo falar. Pois a traballar. Vas traballar aquí ou vas ir para lá, os teus compañeros, o que vas facer? Vou a mirar por aí, porque hai que ir mirando onde hai marisco, porque aquí, por exemplo, xa non vexo burato, se non hai, vou mirar ali a ver se topo algo máis. Vale, pois nada. Porque ocupo hai que facelo hoxe. Eu vou quedar aquí, non vou ir contigo, non vai a ser que me fagas traballar. Bueno, se queres enseñoche tamén que este oficio fácil, E ademais, antes éramos a agrupación de mariscadoras, porque só había mulleres, pero agora tamén hai homes, Temos 17 xa, Pero ainda sodes maioría. Sí, bueno, ainda somos maioría, pero bueno. Pois graciñas. Rita. Vale. Vas po chollo. Vou po chollo logo. Se queres vir logo, despois enseñoche. Vale. Veña. Máis tarde. Ala, ata logo. Ata logo. Chao. Hola. Hola. Carmiña. Que quere comprar? Bueno, a mí me gusta de todo. O sarro é estupendo. O sarro é bo. O liño, estes lirios, non son lirios, son lirios. Pero vamos a fazer unha cousa. Vamos a tomarnos un cafeño arriba. Vamos. E así falamos un poquinho. Moi ben, e logo xa compramos o peixe. Moi ben. Vamos, Carmiña. Pero tamén comprar, Sí. Comprame todo o lote. Hai comprar todo. Hai me comprar o lote inteiro. Enteiro. Vamos para lá. Por do tempo, cara, se me comprou o peixe. Exactamente. Carmiña, cantos anos de peixeira? Unha barbaridade de anos. Eu creo que 55. 55 anos? Empecé no ano 64. E as medias eran para seguir. Queres seguir? Quero continuar. E para as mañas vai a lonxa tamén a comprar as lonxas? Vou a Vigo, levanto máis dos da mañan, vou para Vigo, de Vigo para Marín, en Marín Cambados, e Cambados vía García de Arousa. Ah, verdade, aí non para, Sin parar. E aquí na plaza? E por na plaza estás, hasta cando cadra. 2 ou 14 horas, van. Puf. E non te ganas de retirarse? Non, tío, gana, porque paso moi ben aquí. Ah, bueno. Porque
estábamos entretenidos, estábamos un fala con un, fala con outro, discutimos, erramos, somos amigas, rimos, non sei, así cousas. E sempre traballou aquí na, na Praça sí, de... Sí, sempre aquí. Sí? Praça de la García. Con as señoras maiores xa que morreron. Pero y non tiña, nunca traballaba de peixeira cando empezou con elas? É, sempre xa, tiña 14 ou 15 anos. Pa, claro, non iba a traballar. Xa fora a conserva tamén, eh? Sí, xa traballaba... Antes, sí. Porque antes empezou a traballar moi xo. Sí, sí. E o seu pai era mariñeiro? Meu pai mariñeiro, un gran mariñeiro. Sí? Un gran mariñeiro, un dos millores. Sí? Un dos millores. E o Villajoán? Villajoán, Manolo Jó. Ah, Manolo Jó. O Jó. Bueno. Cando pues... me chama a min carmiñado Jó, teño un orgullo que pasa me chaman a reina de, sí. De Saba. Pues está ben. Hai que estar orgulloso da... Tivemos un pai que foi unha maravilla. Sí. E agora tengo o seu fillo traballando. Ese é o que me... O que me empuxa máis a ajudarme aquí. Sí. Ah, claro. Pues, nunha ocasión, voño contar, nunha ocasión... Cóntame. Que me operaron, tuve unha operación. E o señor me dijo, por favor, déme alta. Por favor, déme alta, quero traballar. Pero ten que traballar, señor. E eu vendo pescado. Vais unha cousa, non tendrá que non da familia no seu negocio, non. Eu teño un fillo por eso, porque meu pai sempre nos dixo, non quero ningún fillo no meu negocio, non me jubilo nunca. Eso pasa a mí. Bueno, pero xa leva, xa levará tamén anos aí traballando, non? Ah, xa leva 30 anos, le aquí tamén. 30, ver. Lo do rapaciño. Xa non ten nada que aprender, xa, no, xa no, sabe aprende, todo. Xa sabe, sabe el, pero darle unha man. Claro. E cando empezou, era, foi difícil empezar a aprender a... No, a, que... É fácil. Non hai que ir a ninguna bachiller, nin a universidade. Pero hai que aprender, eh? Man, non hai que ir a universidade, hai que saber, eh? Algo hai que saber. Con uno. Tempo todos aprendes. Se me poño eu, non sei nada. Aprendíes, lo que aprendíes. Bueno, aprendes, aprendería, non digo non, pero hai que saber. Porque hai... Limpar o peixe, hai que saber. Non é poñerse sin máis. Bueno. Ou non? Hai que aprender para todas as cousas. Claro. Nadie nace aprendido. Isto que vamos a facer é un pouco raro, pero vamos a facer. Vamos a brindar cos cafés. Ai, moi ben, brindamos. Brindar. Era mío con champán, las... pero bueno. Exactamente, con champán é mellor. Pero vamos a brindar por todas as peixeiras. Por todas as peixeiras. Desta plaza e todas as plazas. De todas as plazas. Vamos a dicirle a xente que veña con plaza. Que a plaza, a plaza, todas as plazas de Abastos. Todas as plazas de Abastos. Que van morrendo, que van morrendo. Que non morran. Gracias, Carmiña de Jó. Ala, Carmiña do Jó. Carmiña do Jó. Hasta la muerte. No ten que ser. Hala. En Vilaxoán, un dos produtos estrela son as ameixas e preguntamos onde poderían prepararnos un bo prato. E dimos co restaurante As Eiras e a súa cociñeira, xefa Torres. A sorpresa foi que descubrimos que o restaurante está emprazado nunha edificación que foi unha antiga fábrica de salgadura. Así que pensamos en comer con Teo Cardalda, mariño mercante e estudoso da historia de Vilaxoán e da súa industria da salgadura. Pego chuto a miño, non queres? Claro, claro. Dijo, bueno, estas ameixas. Xa que está aquí, pareceme que ten... Boa cor. Un ribeiro. Ribeiro. Hai que falar do edificio, porque non é un sitio calqueira. No. É un sitio que está na historia de... Na historia de Vilaxoán de moitos anos. Isto era unha fábrica de salgadura. A finais do século XIX. E aquí chegaba o mar. Aquí chegaba o mar? Si, sí, hai unha fotografía, que está son domingo, onde estaba o mar todo por aí. Había ali unha rambla. Allí atracaban os barcos de... da sardiña, para descargarla aí, para pasar ás pías e todo eso. E ora, xa ves, estamos tomando ameixas dentro dunha fábrica de salgadura. Claro. Bueno, do que foi unha fábrica de salgadura? Que se chama As Eiras. As Eiras. As Eiras. Evidentemente, hai máis restaurantes e todos son bons. Vamos a dicirlo así, porque é verdade. Sí. Pero este ten esa cosa especial. Sí. Un edificio e outro que se come ben. Claro. Sí, bueno, un edificio que estás dentro dun edificio, estás dentro dunha historia claro. Antigua, non? Eso tamén xa, hasta creo que coñes máis apetito. Sí. Digo eu. Sí, sí, sí. E hai que tamén explicarle a xente que, claro, cando buscamos estas cosas, andamos tanto estes lugares históricos, e contar a historia, non é unha cuestión de nostalgia, ni moito menos. Sí, que te podemos chamar? Morriña ou así, non? Ah, eu creo que é buscar o orgullo do que somos. Sí, do que somos, do povo, sí. O povo onde naceche, sí. E darlle valor orgullo, a... Bueno, as orixes, non sei. Pero penso que hai un poquinho de nostalgia.
Sí, claro, sempre hai. Nostalgia, porque, claro, aquí, cando eras pequeno, estaba o mar e vinías aquí a bañarte. Uh-huh. Non te dabas conta máis ben do que era isto, pero pois... Claro, non eras consciente, evidentemente. Non eras consciente, un rapaz non eras consciente da cosa, pero cando un vais avanzando nos anos, daste conta de que neste momento estás mirando para esas pedras, estás mirando, estás dentro dunha historia, non? Que ti nacixe aquí, en Vila Xoán, nacixe en Vila Xoán? Eu fui nacido en Vila Xoán. E pasaxe, ti pasaxe moito tempo tamén fora de aquí, cando estuveche navegando. Sí, claro. Pero se aprecia máis, cando ten que pasar tempo fora. Eu recordo un día, estaba en Ciudad del Cabo, Keito, estaba con outro que era de Noia, e resulta que estábamos nun tipo que era unha cafetería, un tipo tal, e desde de botar así os discos que viñan, non, automático daqueles, sí, non? Sí. Falando do ano 72, oímos cantar os Tamar. Anda. E se houves chorar, ajá. Eu estaba emocionado, pero bueno, non cheguei a ese extremo, pero, oye, eso é o sentimiento. Claro, no está mal. Ese é o sentimiento. Claro, está mal, son muy... Escoitabas a Pucho Boedo e dices, bueno, esto claro, es terrible, son moi representativos para toda Galicia, pero para Noia especialmente. Bueno, pois pues aquí... Pues nada, vamos a brindar por a xente toda de Vila Xoán. Sí, por los bravos. Por a xente brava de Vila Xoán. Que ninguén se asuste. Non vou a tocar. Me gustaría facelo, claro que sí, que me gustaría tocar este instrumento tan antigo, tan galego e tan fermoso, pero tiña ilusión de telo nas mans, unha zanfona, icona da nosa música máis ancestral. Pero si temos a sorte de que estea con nós Uxía Vázquez, que sí vai facer música ca zanfona, acompañada por Álvaro Caldada ou acordeón. Cando vos queirades. En Vila Xoán atopamos un organismo público que se encarga de velar pola seguridade alimentaria dos produtos do mar,
por remedio ás enfermidades dos moluscos e loitar contra a contaminación mariña e o Intecmar. E moito nos gusta falar coa súa directora, Covadonga Salgado, para comprobar o esforzo que aquí se fai para asegurar o tesouro alimentario que é o mar. Covadonga, mira, eu me pregunto unha cousa, cando estudiabas, estudiaste química, había un montón de cousas que podías facer logo cando empezabas a traballar, e non sei se o mar, obviamente, estaba moi longe dos teus pensamentos ou non. Pois estaba longe xeográficamente, porque claro, eu estudei química primeiro en Lugo, os primeiros anos, e logo en Santiago. Sí. O mar, bueno, estaba longe, a miña familia non era da zona do mar. Pero, bueno, a química está en todo. Sí, sí, a claro. Química está en todo, eso está claro. Cando, de feito, cando acabei, había as oportunidades de facer a tesina. Un dos temas que se ofertaban era temas relacionados, bueno, ca saxitoxina, que é unha toxina paralizante dos moluscos, ¿no? E foi o que me chamou a atención. Sí. É dicir, que non pensaba niso, pero logo cando veo a oportunidade acollín, efectivamente. Claro, porque foi unha decisión. E logo xa, bueno, veu todo rodado, a verdade é que veu todo rodado. E agora, inda que evidentemente traballas aquí no laboratorio, nos laboratorios, nas oficinas, pero o mar evidentemente era o centro de todo o que faz. Sí, a ver, evidentemente, o sea, dirixir un centro que é Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño de Galicia, claro, que está na Ría de Arousa, no corazón da Ría de Arousa, e que leva o control de toda a costa de Galicia, pois sí, evidentemente é o centro, evidentemente. E aprendes a valorar tamén cando tes un bo producto no plato, todo o traballo, claro, que hai detrás, ¿no? Non só da parte de Intecmar, senón da parte de todas as outras ámbitos da administración, o sector productor, o sector comercializador, es decir, todo o traballo que hai detrás. Claro, porque aquí hai un factor humano importantísimo. O noso traballo ten unha repercusión na economía da xente, o sea, nun sector, claro, que sí, é sí, o motor económico da costa. É importante, aínda que o temos que ter un pouquiño aparte, porque nos temos que facer o noso traballo, se ás veces os resultados son desfavorables e temos que pechar unha zona, non podemos parar decisións técnicas por outros criterios. E crees que a xente entende realmente o vosso traballo? Porque, claro, acabas de nomear unha cousa que ás veces é problemática. Cando hai que fechar unha zona, marisqueira ou bateeira. Que pasa? Que é verdade que cando o teu traballo, a túa economía, está vinculada a uns resultados, ás veces non estás na mellor condición de entendelo. Claro. Entón, hai decisións que nunca se van a entender ben, pero, por outra banda, cando eles queren abrir novos mercados, son os primeiros en traer aquí os potenciais clientes e contar, e de algún xeito presumir, do control que hai en Galicia. Pois, a outra vez que falei contigo, te dixo unha cousa que tengo que volver a dicir. A ver. Covadonga, muller do mar. Bueno, como moitas outras, ¿eh? Como moitas outras. Pero tamén. Sí, e con moita honra, sí. Moitas grazas, Covadonga. Efectivamente, nada, gracias a vos. Xa saben que a industria conserveira foi central na economía da costa galega polo menos ata o terceiro cuarto do século pasado e foi importante fonte de emprego para as mulleres a carón do mar. E imos recordar tempos de traballo nas conserveiras con Purita Benposta e Carmiña Couso, que traballaron en fábricas como esta e teñen moita sabedoría que transmitir sobre o traballo nas conserveiras. O tempo que traballaron na conserva, como recordan? Recordan como boa época, non? Ou non? Sí, foi boa época, sí. Para min, daquela, había que traballar, ibas por 2 horas. Ou á tarde, outras 2 horas, primeiro, cando viña o barco da Xouga ou así. Traballar? Traballar, cando te chamaban, que daba clases a Dios. Eu fun aos 10 anos. Aos 10 anos empezou a traballar ali? Aos 10 anos empecín a traballar. Caramba. Xera así como son hoxe, máis ou menos. Desarrollada. Sí, aos 11 anos, ao 10 e pico xa fón, xera así. Pero hasta, non estuvo hasta moito tempo? Que eu xa aos 25, aos 21 anos que así, me xa non fun á fábrica. Unha vez que se casou, deixou? Deixou, porque miña xoga traballaba en Villa García, e puxo, foi cando vieron os congelados. Ajá.
Colleron ali o para a pesca nova, iso. E xa fun pa ali, e xiquen ali 48 anos. Estou traballando ali? 48 anos, nos congelados. Ah. Así estou congelada eu. Tamén? Congelada de todo. Non me vexo eu eso, pero bueno. Pero Purita sí que estuvo moitos anos. Purita estuvo. Estuve desde os 14 anos, traballando na... En costas en Miñán. Logo marchei pa Bacaladera, e logo marchei a Alemania. Ah, xa foi a Alemania, amigo. A traballar tamén. E logo vim, botín 8 anos, e volvín pa a fábrica outra Volvió vez. Pa a fábrica? Pa a mesma fábrica. E despois, marchín pa un bar que tiñamos familiar, botín 13 anos, e despois marchín outra vez pa a fábrica. Pa a fábrica. Hasta que me jubilín. Botín 30 anos na fábrica, e os outros por aí, polo mundo. Pero a mí na fábrica me encantaba. Lle gustaba moito ese traballo, sí? Sempre me gustou moito a fábrica. Non sei se a miña lle gustaba tanto. A mí gustaba-me tanto que pasaba moi ben. Comía. Que viñan aquelas xovas cando estaban curdas esas alcricas. Comía eu bonito, aquel que é daqui da... Como unha chave fresca. Xa baixaba sola. Sí. Que chegamos á casa que había. E os jefes tamén, aunque nos viran comer, tampouco nos dixían nada. E cantábamos moito. E salíamos da fábrica cantando esta canción. Podese cantar? Claro que se pode cantar. En Villa Juan voy entrando y me van cubriendo un velo. Quiero entrar, no me dejan. Quiero salir y no puedo, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, alada. Voy a la fuente del campo a beber un vaso de agua, porque dice que es muy buena beberla por la mañana, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, alada. E viñamos á fábrica bonita. Sempre cantando. Sempre cantando. Xente, pero... Sempre cantando. Viñanos esperar. E ainda cantan ben, teño que dicir, Viñanos esperar os mozos á fábrica. Sí. Tamén, sí. Sí. Estaban el día en que fora hasta a unha da mañá. Esperando. Esperando. Traballabas hasta moi tarde. Traían sí. Xasena. E me gustaba mellor ir á batea. Tamén traballaba na batea, sí. E me gustaba mellor ir á batea. Había máis libertad. Sí. Sí. E vamos con todo, vai ir cas faldiñas por aquí, desas de bichí. Non había, con xangos, eran frieiros, baixé de frieiros, osa, bañuns. Pero había máis libertad. Claro, pero por aí tamén dixo que se pasaba moito frío. Pasábase moito frío aquí. Eu tamén estuve escunchando, mi señor. Aquí, onde estamos ahora mismo. É subir por estas escaleiras daqui, cando o mar estaba abaixo, había que traer o mi señor, eu tiña 16 anos. Non sei como desarrollen tanto. Ai, tamén dio lopaje. Bueno, Carmiña, un vexinho. Ai, nada. Purita. Se nos pasamos, cortar vai sair. Ai, que mima. As ondas deste mar son as ondas dun mar de traballo. Por iso o amamos, porque amamos o traballo dos homes e mulleres que converten o mar na vida das súas familias. E en Vilaxoán saben ben do traballo de navegar as ondas do traballo. E ondas de traballo nobres e mariñeiras atoparemos en cada ribeira de salitre a que naveguemos, porque as ondas do mar do traballo no seu rumor proclaman que a aventura continúa. Thank you.
vamos a deixarlo. Bueno, non vai a ser que empecemos a contar... Cousa, bueno, sí, pero es... todo, non vamos contar máis cousas das que contamos, porque xa contamos demais. Non cortades nada do que falamos. Cala, muller. A folla de bacalao cortamos, pero nada máis. Moito me gustou o bacalao. Ves?